o meu marido, viña das comidas, viña a comer á casa, porque daquela non había comedor, salían ás 12, creo, non sei, 12 ou 12 e cuarto, e xa tiñan que entrar á 1:30 outra vez pa comer. Viña a comer á casa e xa había comida feita para ir volver a traballar. E despois tiña que facerlle, porque o neno se iba á escola, salía máis tarde, pouco, e facer outra comida. Ou, bueno, a mesma, quentarlle según o que se fixera de comer. É que daquela tampouco non había moito, nin había cartos para comprar, non como era agora, nin compraba outra. Plantábamos patacas, unhas lechugas ou uns tomates, e, bueno, ou iso que íbamos comendo, mantiña un porquiño, matábamos o porco e tamén se iba comendo, de cando comíamos carne, iso así de porco. Se non, viñan moitas sardiñeiras por aí, comprabas un pouco pescado, pero tiñas unhas galiñas, cando poñían os huevos, pois comíamos huevos. Se non comíamos, ao mellor, patacas fritas solas ou cocidas, cunha cebola, con refrito de cebola e pimento. Era o que se comía, bueno, o principio de todo, é que despois, cando cambiou, xa cambiou a cousa de outra maneira. Un sábado iba á carnicería e pedía uns trocitos así de carne, e facía un guiso o domingo de carne, porque era cando se comía, porque non daba, non se podía, iso que traballábamos. Unha anécdota era eso, porque o meu marido, claro, traballaba ou comía no comedor. Cando chegaba a noite, ao mellor, eu non sabía o que comía no comedor, pero ao mellor eu tiña na cena a mesma comida que comeu no comedor. E cando lle poñía o plato na mesa me dicía: pola mañá pan e peras, a mediodía peras e pan, a merenda pan e peras e a noite peras me dan. Xa sabía que era que lle dera, que estaba comendo a mesma comida que lle deran no comedor.